Galegos no Mundo visita Irlanda do Norte, un dos lugares de Europa máis parecidos a Galicia debido ao carácter da súa xente e ao verde da súa paisaxe. A capital de Irlanda do Norte é Belfast, unha cidade dinámica e aberta ao mar. E ademais, aquí hai outros puntos de interese como Derry, Lisburn ou a chamada Calzada dos Xigantes. E nós imos descubrilos todos cos galegos que elixiron estas fermosas terras para vivir. Hoxe, en Galegos no Mundo, Irlanda do Norte. Pois isto é unha señal de prohibición. Está prohibido beber calquer tipo de alcohol na rúa. Hasta 500 libras se poden meter de multa, é dicir, ni lata de cerveza nin nada. Non podes beber ningún tipo de alcohol. É un típico irlandés, el más grande, la raza más grande del mundo. Madre mía, que... Mira acá. Isto que temos acá é o Big Fish, que é un dos emblemas da cidade de Belfast. Como podedes ver, está formado por azulexos nos que hai cousas inscritas, sobre todo relacionados coa historia un pouco da cidade. Neste espacio, preparado solo para 2.000 personas, tiveron que estar encerradas por máis de 100 días, unhas 30.000 persoas, sin espacio para moverse, sin comida, sin nada. Entonces esta muller representa o que vendía a xente, que eran ratós para comer. Aquí as comunidades cada fin de semana organizan certo tipo de evento. Neste caso, o que tes aquí é un coffee room que llaman. É un espazo, é un tipo cafetería onde podes ir a un precio máis ou menos asequible, tomarte tu café, tu bebida e demais. Lourdes quedou sen traballo en Lugo e decidiu procurar novos horizontes. Buscaba un lugar de fala inglesa onde fose fácil establecerse e atopouno en Irlanda do Norte. Pasearemos con ela polo centro da cidade, veremos o Botanical Gardens e remataremos como é debido, tomando unha típica pinta no pub máis antigo de Belfast. Hola, Lourdes! Hola, galegos, benvidos a Belfast. Hola, son Lourdes, teño 36 anos, son contable, levo 9 meses en Belfast, nací nun pequeno pueblo da Pontenova que se chama Santalla. Lourdes, onde estamos? Pois estamos no City Hall, que é a Casa do Concello de Belfast, un edificio impresionante, do ano 1909, xa que Belfast empezou a crecer como cidade, entonces decidiron construir un novo axuntamento acorde co estatus de cidade que a reina Victoria lle deu a Belfast nese ano. Isto que sería como o Obradoiro daqui de Belfast? Exactamente, pero un estilo algo diferente, algo máis clásico. Lourdes, e quen é esta muller que está aquí retratada? Pois esa muller é a reina Victoria, que supuxo bastante para a cidade de Belfast, xa que a maioría dos edificios construíronse gracias a ela e representou, bastante para a cidade. Que máis temos aquí nesta praza? Pois hai bastantes edificios significativos, por exemplo está Scottish Providence, detrás de mí, que é un edificio renacentista, que foi construído tamén ao redor do ano 1900, que é un edificio que era como unha unión de beneficencia para a xente escocesa aquí. Que pasa, que os escoceses e os norirlandeses levanse moi ben? Sí, desde sempre, xa o vedes. Galegos do Mundo, welcome to Belfast! Lourdes, e agora onde estamos? Pois estamos en Queen's University, que xunto co Ulster University a principal universidade de Belfast. É un edificio impresionante, como podedes ver. Aquí estudia moita xente, non só de Belfast, senón de todo o mundo. Xa que está no posto 20 e pico das universidades máis prestixiosas de Reino Unido. Tamén é unha das máis caras para estudiar. Pero é pública? É pública, pero os precios non son tan públicos, xa que é bastante caro estudiar aquí. E agora vide comigo que vamos a Botanic Garden, que é o parque principal de Belfast, xunto á universidade, é moi bonito. Pois esta estatua é de Kelvin, que foi o creador da escala de grados, e como curiosidade comentarvos que entrou na Universidade de Glasgow con 10 anos. Bueno, viño, Sí, bastante precoz. Este parque parece moi grande, non? Sí, é moi grande. No centro de Belfast é o máis grande, e como curiosidade tamén comentar que tocou aquí U2 no ano 98, un concerto, así que imaginade o grande que pode ser. E ti como viñaches parar aquí?
Pois vim parar a Belfast porque, bueno, non tiña traballo en España. Entón, bueno, sempre quixen salir fora, non me importaba, e decidín virme a Belfast polo idioma, polo inglés, e por ampliar os meus estudios. E onde é máis difícil atopar traballo, en Galicia ou aquí? Pois eu creo que en Galicia, porque aquí, de feito, xa estuve traballando e hai moitas máis oportunidades. Hai unha taxa de desemprego ao redor do 6%, se comparas con Galicia, con España. Aquí é bastante máis fácil. Tens que dominar ben o inglés, pero despois hai traballo. Lourdes, e como é a xente de Belfast? Pois a xente de Belfast é moi amigable, é moi faladora, bastante aberta, fala contigo, explica as veces que sea calquer cousa. A min caenme moi ben, son moi sociables, eu creo. Que son un pouco como nós? Eu creo que no fondo sí, sempre o digo, que se parecen bastante aos galegos nese sentido. Eu, para min, son moi boa xente. Lourdes, que é este cartel que hai aquí? Pois isto é unha señal de prohibición. Está prohibido beber calquer tipo de alcohol na rúa. Hasta 500 libras se poden meter de multa, é dicir, nin lata de cerveza, nin nada. Non podes beber ningún tipo de alcohol na rúa. 500 libras, 100 euros, cantos son? Pois 600 e pico euros, máis ou menos, depende do cambio. Chega lle ben, Chega, chega. Galegos no mundo, welcome to Belfast. Lourdes, por que nos traes a esta rúa? Pois traigos a esta rúa porque é moi característica, xa que esta fachada que vedes aquí realmente non é unha fachada, xa que foi construída lá polo ano 1800 e pico, cando a reina Victoria visitou Belfast, non lle gustaban as fachadas que había das casas, entón tuveron que facer unha fachada falsa para tapar o que había debaixo. Era para ter contenta a reiña logo. Exactamente. Lourdes, e aquí hai moitas casas de apostas. Pois sí, hai bastantes. Aquí apostan bastante, apostan por todo. É dicir, desde a cousa máis ridícula, quen lle dá a primeira patada nun partido ou outro, quen é o primeiro que tira a primeira falta. E incluso apostan na vida diaria. Sí, continuamente. E apostan tamén bastante nos cabalos, nas carreiras de cabalos. Pois como curiosidade, comentarvos que nesta calle véndese unha igrexa. Unha igrexa? Sí, sí, en Belfast hai un montón de igrexas, entón non todas están utilizadas e, bueno, hai que vendelas ou alquilalas. E canto pode custar unha igrexa así? Pois esta, concretamente, 400.000 libras. E son euros? Así a bote pronto, sobre 500.000 euros. Lourdes, e que edificio é este? Pois este é o Gran Opera House. É unha forma ben curiosa, non é? Sí, é un estilo oriental de cando, bueno, os ingleses estuveron moitos anos na India e, bueno, copiaron un pouco este estilo, trouxerono para aquí. Vemos que pon cirque, por que é? Sí, eso foi porque anteriormente isto era un circo, entón quedou eso como recordo. Lourdes, e que sucede aquí? Que hai moita xente se agardando. Pois que a xente son as 6 da tarde e xa marcha para casa. Termina de traballar e vaise para casa. Ah, é hora de saída do traballo logo. Sí. Bueno, uns van para casa e outros irán tomar pintas, pero bueno. É a hora das pintas tamén sí, logo. Efectivamente. Pois haberá que tomarlle unha pinta. Pois sí, pois podemos ir hasta o Kelly's. Pois este é o Kelly's. É a taberna máis antigua de Belfast, é centro de reunións aquí de toda a xente, moi conocido, ten bastante historia. Pois presento-vos a Miguel, é o meu mozo, e está vivindo aquí comigo. Hola, que tal? Hola. Que tal, Miguel? Aquí estamos disfrutando deste maravilloso ambiente e destas cañas que sin tapas, que aquí non dan tapas. Aquí non dan tapas, ti de onde és? Eu son de Lugo. Ah, por iso diso das tapas. Sí, exactamente. En Lugo que? Isto que en Lugo bebes menos e comes máis. Mira, estás afeito a vida de aquí? Sí, a xente é moi amable, portase moi ben contigo e son moi bons cos visitantes, digamos, e a xente que está vivindo aquí de fora. Pois este local é un dos máis antigos, é a taberna máis antigua de Belfast. Sempre ten un ambiente maravilloso e tamén o máis especial quizá é que se conserva como fai 200 anos, cando se creou. Podedes fijar que hai signos de moitas nacionalidades e que incluso tamén aquí promocionan moito gaélico, hai mensaxes en tanto máis en gaélico quizá en irlandés que en inglés. I am a weaver, Carlton weaver, I am a brush and a roving blade, I got silver in my breeches and I follow the roving trade. Whiskey, whiskey, Nancy, whiskey, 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 Nancy, oh. Whiskey, whiskey, Nancy, whiskey, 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 Nancy, oh.
E tedes pensado quedar moito tempo por aquí? Pois en principio sí, aquí tratannos ben, estamos a gusto, eu creo que sí. Pois desexamos vos moita sorte, moita felicidade, sexa en Belfast ou onde vaiades. Pois moitas gracias. Nada, un saludo a toda a nosa familia, aos nosos amigos e ao pueblo de Santalla. Adiós, galegos. Bye. O noso apelido, Fenosa, comprométenos con Galicia a mirar cara ao futuro construindo o gasoducto da Mariña, pero coidando o presente coa recuperación ambiental como na contorna de Meirama. Temos un apelido do que nos sentimos orgullosos. Gas natural Fenosa, a enerxía que pensa. Hola, papá. Hola, hijo, ¿cómo estás? Bien, ¿y tú? ¿Cómo vas con esos pelos? Pa. Peínate, ¿cuántas veces te lo he dicho? 17 millones. 17 millones. Este es para ti. Extra do Día do Pai da 11. Un premio case tan grande como o amor dun pai. Hoy va a ser un día grande. Yo no sé vosotros, pero yo hasta que no me tomo mi café Fortaleza no soy persona. Mi truco mañanero, cápsulas Fortaleza despertar. Café Fortaleza, y hoy todo va a salir bien. Cápsulas Fortaleza despertar. Atrévete a tener un día grande. Chicas, solo porque nuestro cuerpo esté cambiando no significa que nosotras también. Con Tena Pants podemos seguir llevando lo que más nos gusta. Porque Tena Pants te da seguridad y comodidad gracias a su doble zona de absorción. Tena Pants, tal como tú eres. Alarma es que tu pareja te diga: antes te veía más guapo. Y agobio es que te digan: te noto el pelo raro. Nuevo Pilexil Cápsulas Forte. Su fórmula Forte actúa con fuerza desde el interior con ingredientes que cuidan el cabello. Pilexil Forte. Lo notas, lo notan aún más. No aclara bien, es que no lava como antes. ¿Usa limpiamáquinas? Sí, de vez en cuando. De marca blanca. Es que lo uso poco y el lavavajillas se ve limpio, ¿no? Lo que usted ve sí, pero su interior, mire, cal y suciedad. El limpiamáquinas protege el corazón del lavavajillas. Y si lo utiliza poco, use uno muy eficaz. Finish es el doble de eficaz contra la cal y elimina la grasa. Mire qué diferencia. Por eso los fabricantes solo recomendamos Finish. Mientras algunos ambientadores son muy fuertes y duran poco, Finish mantiene un fresco aroma durante 60 lavados. Blanco, te hemos echado de menos. Te habías convertido en gris, pero ahora eres un blanco radiante, un blanco Vanish White. No dejes que el gris entre en tu vida. Luce tus blancos con orgullo. Solo hace falta un cacito de Vanish Crystal White. Pon tus blancos a remojo una vez y notarás la diferencia. Compara tu blanco con los demás y verás cómo brilla. Haz que tus blancos vuelvan a deslumbrar con Vanish Crystal White. King of Seduction, la nueva fragancia de Antonio Banderas. Cariño, pronto seremos 3. Royal, cada postre, un dulce mensaje. Porque che gusta o mellor para o teu fogar, o deseño, a calidade e as facilidades de pago. E porque temos de todo o que necesitas para o equipamento integral da tua vivenda. Cociñas, electrodomésticos, salóns, dormitorios, baños, decoración. Visítanos no Parque Empresarial de Muros e tamén en Móvel Rías C, porque en Mobles o Queimado facemos fogar. Dixeches que tiñas un plan para acabar co chatarreiro ese, quero oírlo. Hai que acabar con Santos polas boas ou polas malas. Estaban no teu escritorio. Desde cando estamos, Enrique? A súa adicción o vai a poñer en situacións máis comprometidas. Sexa quen sexa, ese cadáver le vai a nos enterrado. A resolución dun caso engancha coa presentación do seguinte, non? Acaboche de abrir o meu corazón e o único que me dice grazas. Se ven de outra maneira, non ven só o compañeiro Garda Civil, senón que ven algo máis. Todos atentos porque en Serra Moura achégase o final.
Sunday, when I'm awfully low, when the world is cold. Massimo Dutti Black, la nueva fragancia. Mira, fíjate que vitrocerámica. En Teca, como expertos, cuidamos mucho de su fabricación, porque son la estrella de la cocina. Pero las vitrocerámicas hay que cuidarlas, y algunos productos de limpieza las acaban dañando. Por eso en Teca solo recomendamos Vitroclen. Es más eficaz que otros limpiadores y protege la vitro para mantenerla como el primer día. Vitroclen, el único recomendado. Y para placas de inducción, prueba Vitroclen en pistola. Vitroclen, el único recomendado. Oh, no, otra vez no lo has secado, no lo entiendo. No es un problema del lavavajillas. Para solucionarlo, solo tienes que utilizar Finish abrillantador en cada lavado. Seca mejor que el detergente solo. Lo siento. Finish abrillantador para una vajilla más seca y brillante. Información al consumidor. Granini naranja no es un zumo, es un néctar con azúcar. Don Simón exprimido sí es un zumo de naranja 100%. Co tempo, os teus vasos sofren a ameaza da corrosión. É un dano irreparable, pero ti podes axudar a previlo. Agora Finish incorpora a revolucionaria tecnoloxía brillo e protección, creando un escudo que protexe os teus vasos dos danos da corrosión. Novo Finish brillo e protección, a nosa mellor fórmula para manter os teus vasos como o primeiro día. Por fin, la ciencia regenerativa llega a la cosmética. Shiseido repara los capilares sanguíneos de la piel, responsables de aportarle los nutrientes que necesita. Corrige arrugas, poros, rojeces, manchas. La piel vuelve a la vida tras ser alimentada de nuevo. Glow Revival Serum. 20 años de investigación. Una nueva vida para tu piel. Shiseido. È arrivato! Valentino Uomo, the new masculine fragrance by Valentino. Nuestra vaca Lila sabe que todos tienen su lado tierno. Incluso Mario Puños de Hierro. Solo necesitan un extra de ternura para mostrarlo. Las megatabletas de Milka despiertan el lado tierno hasta del más duro. Bienvenidos a Experto del Lavavajillas. Les presento a Carlos, ingeniero de lavavajillas, que nos explicará por qué el lavavajillas huele mal aunque parece limpio. Los malos olores a veces son causados por los residuos de comida. Esto es el equivalente de todos los que se pueden acumular en solo un mes en su lavavajillas. Por eso, nosotros recomendamos utilizar Finish limpiamáquinas. Elimina todos los residuos y neutraliza los malos olores. Y la diferencia se nota. Aquí no hemos utilizado Finish limpiamáquinas y en este, sí. ¡Qué olor a limpio! Es como si fuera nuevo. Es un lavavajillas fresco y limpio. Para conseguir unos platos más limpios, más información en Finish.es. Si te atreves a cualquier cosa por unas chips Ahoy con irresistibles pepitas de chocolate, ¡ole tus Ahoy! Más en Facebook. I'm living in that dream from the 80s. Got a nice ring to it. I guess every superhero need his theme music. Man should have all that power. The clock's ticking, I just count the hours. Invictus, fragrance for men by Paco Rabanne. Me gusta el café Fortaleza. Mi truco mañanero. Cápsulas Fortaleza Despertar. Atrévete a tener un día grande. Manolo marchou da Armenteira con 16 anos e agora con 50 está felizmente establecido en Bangor, unha vila a 15 minutos de Belfast. Quedamos con el no hotel no que traballa, un dos máis espectaculares da cidade, para coñecer de primeira man a boa reputación que ten Belfast como destino turístico nos últimos anos. Hola, Manolo. Hola, paisanos, como andamos? Son Manolo, son da Armenteira, dunha aldea de Pontevedra, teño 50 anos, e levo vivindo aquí 23 anos. É un encargado dun restaurante aquí dun hotel. Manolo, e onde estamos? Pois estamos no centro de Belfast. Isto é agora, cando empezan as mañáns aquí están os centros comerciales. Este é un movimento de Belfast no que é pola mañá, non? Aquí a xente a que hora empeza a traballar? Aquí empeza normalmente ás 7 da mañán.
Ás 7 da mañá. Ás 7 da mañá, normalmente son os horarios de 7 a 3, ou de 8 a 4, ou de 9 a 5. Pero normalmente, cousas de oficinas, eso son ás 7 da mañá. Despois os comercios son de 8 a 4 ou 9 a 5. A que hora se come aquí? O mediodía, aquí normalmente sobre a 1 da tarde, pero non é comida como se fai na nosa casa en Galicia. Non é tan abundante como se fora na casa de miña nai, non? Que aí comese forte, comese a mediodía ás 2 da tarde, comes forte. Aquí non hai siestas. Aquí non... Eu levo agora 23 anos aquí e nunca tuve unha siesta. Manolo, pero a cidade non é moi grande. Non é moi grande, xa como vedes que para atrás aparecen as montañas e eso, non é moi grande, non? Pero é moi bonita, é moi bonito. Andando dunha esquina a outra, canto leva? Dunha esquina a outra, eu que sei, media hora pode levar dunha esquina a outra, non? Agora vos a enseñar onde eu traballo. Este é o hotel. Manolo vai a sitio espectacular. Vaya, que che parece? Que che parece isto, Mira que isto é alucinante para ser un hotel, Como se chama este hotel? O Merchant Hotel, se chama. E de que ano é? É de 1860. Foi construído para ser un banco. Manolo, e que é o que faz ti aquí? Pois eu aquí son un encargado do restaurante. Eu teño onde facemos os desayunos, as comidas polo mediodía e despois a cena. Entón, este é o meu lugar, non é moi grande, non? Non é moi grande, pero é moi bonito traballar aquí, non? Moi contento. Aquí parece que debe comer xente moi importante, non? Xente de calidad. Ven xente de moitos cartos. Hola, Keelan, how are you? How are you this morning? Keeping well? Very good. Excellent, very good. Este é un cubito de hielo. Fan os moldes, e despois, cando veñen aquí para hacer un cubito, córtanos así, e para a bebida, porque así aguantan máis a bebida. Pero a agua non é de aquí. A agua ven de Fiji. De tan longe? Claro. Das Illas Fiji? Das Illas Fiji, para hacer os cócteles tan bons, porque o hielo non se derrete tan pronto. Este é o cóctel bar máis famoso de aquí de Irlanda do Norte. E despois facemos un cóctel que va co vaso vale 750 libras. 750 libras? 750 libras. Iso en euros canto é? Pode ser 800 e pico de euros. A botella está aquí, que é do 1936. E solamente había 7 botellas no mundo. E o Merchant Hotel, cando abreu, conseguiu unha que vale 20.000 libras. Que licor é o que ten? É ron. Bueno, o que queda, podemos facer, pero a mitad de precio. Que queda, para medio chupiño? Medio chupiño solamente. Eu nunca o provei, Nunca o provei porque é un pouquiño caro. Deixaremos para outro día. Deixaremos para outro día. E isto que é, Manolo? Pois isto, como era un banco, este é caixa forte. É onde se agardamos os cartos. Xa vedes vos que... Mira que... É unha boa porta, Unha porta, E agora é o billar. Bueno, pois agora vos a enseñar unha habitación do hotel para que veades que bonitas que son. É ben bonita, Manolo? É bonita. O decorado, eso son todos de victorianos, non? Do 1800, non? Queren deixar todo coa decoración que había neses tempos, non? Tamén vemos que é pequeniña. É unha pequeniña. Pode xogar un partido de fútbol aquí, non? Hola, Pauliña! Como estamos, Verónica? Como están? Mira, miñas sobrinhas que están traballando aquí no hotel. Ai, sí? Sí. De onde sodes? De Armenteira. Armenteira Vilar Capuniña. Hai que dicirlo ben claro. A ver, como vos chamades? Paula, Verónica. E levades moito tempo aquí? 4 meses ahora. E que tal, estades a gusto? Sí, moi ben. Gusta vos a cidade? Sí, está moi ben a cidade. Pois mira que ven aquí 3 de Armenteira. Pero que máis vamos a esperar, non? A familia que sempre está tan leixo, mira, agora está máis cerca. Está máis cerca, non? Pois moi contento que estén aquí. Bueno, vemos que pillamos en pleno... Bueno, agora a seguir traballando, que tan paradas. Veña, vamos. Hasta logo. Chao. Manolo, e onde nos trouxeches? Pois iso trouxenos o Castillo de Belfast, moi famoso aquí en Belfast, feito no 1860. Manolo, uns xardíns espectaculares. Son bonitos, Isto parece que estamos en Galicia. Mira, que vin antes un gatiño por aí. Pero é un gatiño blanco, Esta é a historia que ten, que había un gatiño blanco que iba detrás dos xardineiros.
Entonces, aquí os gatos dicen que ten 9 vidas, entón hai 9 gatos agachados. E que a xente ven aquí, e os rapaces, pois, para encontralos. É un pasadura de tempo. É fácil atopalos? É fácil, levache un pouquinho de tempo. Cando ves, parece que non ves, pero despois cando sales, mira, pois aí están, E aquí vemos que hai unhas vistas espectaculares, non? Son bonitísimas, Mira que bonitas que son, Isto parecen as Rías Baixas. Está moi bonito. É moi parecido a Galicia. O verde, temos as silvas, temos os toxos. Manolo, e Belfast é un bo lugar para vivir? Belfast é un bo lugar para vivir, sí. Como é a xente de aquí? Moi ben dada. Moi amistosa. É unha xente moi amistosa, sí. Despois de 23 anos, se me estou acomodando. Aleos no mundo, welcome to Belfast. Esta é a praia de Hollywood de Irlanda do Norte, de Belfast. Que vemos que a xente tamén ven á praia aquí. Aquí tamén, hoxe non está para bañarse, non? Fai un pouco de vento, non? Pero por rapaces e para xogar na praia, está moi ben. E a xente bañase? Bañase, tamén se baña. Ti bañaches aquí algunha vez? Eu xa me bañei co rapaz pequeno, con Marquiños. Porque aquilo é Belfast, non? Eso é Belfast, ese país é Belfast. E chegan os barcos tamén de Escocia. Por que canto se tarda de Escocia de aquí? 2 horas e media. Hello, how are you? Very well, thank you. How do you call this lovely dog? This is Murphy. Murphy, Murphy. Que can é este, Manolo? É un can irlandés, é un wolf, é un... Wolfhound. É como se fora un lobo. Pero é un can moi grande, non? É un típico irlandés. The biggest breed in the world. El más grande, la raza más grande del mundo. Madre mía, que... Mira acá. Murphy. Mira Murphy. ¿De eat a lot? Oh, mucho. Come moito. Un apetito muy bueno. Sí, apetito muy bueno. Muy bien. Ok, thank you. Thank you very much. Manolo, onde estamos agora? Pois agora estamos en Bangor. E Bangor é onde vivo eu. É moi grande? Pois é bastante, hai como 20.000 habitantes, máis ou menos, non? É bastante grandiño. Manolo, como foi que ti viñeches parar a Irlanda do Norte? Historia moi larga. Conocín a miña muller en Ibiza. E aí empezou a cousa. Eu estuve en 13 anos en Ibiza, traballando. E despois conocín a ela, que estaba de vacacións. E despois ela veu para traballar tamén. Empezou a traballar de guía turística. E despois foi cando decidimos casarnos e había que salir de Ibiza. Ibiza xa, moitos anos alea, xa había que cambiar de ambiente. Pero a tua muller de onde é? A miña muller de aquí. A miña muller de aquí de Bangor. De que vive a xente aquí? Pois aquí hai moito mariñeiro, e despois oficinas e cosas así, non? Este é o teu vecindario, non, Manolo? Esta é onde vivo eu. Deixen a chave. Aquí presento xa a miña muller, Nicola. Hola, Nicola. Manolo, e como vos coñecestedes? Pois de vacacións. Ela estaba de vacacións. Miña muller estaba de vacacións. Estaba no hotel onde eu estaba traballando. Que foi, un flechazo? Un flechazo. Un flechazo que... Non sabe o angelito ese con a flecha? Pois é eso. E cantos anos levades xuntos xa? 31 desde conocemos, non? Sí, 31 años. 31. E como son los gallegos? Como nosotros. Sí, bueno, gallegos un poco más reservados que nosotros. Aquí, como hablamos mucho, y ahí poco menos. Bueno, cantos fillos tedes? Pois temos 3. Tedes 3? 3 varóns. E onde andarán? Pois, ao mellor, xogando a pelota, andarán aí no xardín. Tedes xardín tamén? Tedes xardín atrás.
Hola, que tal? Hola. Hola. Saludar. Bueno, te voy a presentar aos meus fillos. Vale. Mira, aquí está o máis grande, Carlos. Hola, que tal, Carlos? Carlos. Emilio. Hola. Hola. E Marquitos. Hola, que tal? Ese máis grande que a min, eh? Bueno, vemos que entenden perfectamente. Falades algo de galego? Galego no. Español? Poquito. Un pouco. A little. Familia, pois moitísimas gracias por recibirnos e desexámosvos o mellor. Pois moi ben, moitas gracias a vos e saludos a toda a Armenteira e a miña familia, meus pais, mi irmán, meu cuñado e todos os máis familiares que teño por lá. Adiós, Galicia, adiós. Patricia Lamas é unha ourensá de 24 anos que logo de acabar xornalismo escolleu Belfast para buscar unha oportunidade e polo momento está vivindo unha grata experiencia. Ela levarános a dar unha volta polo centro de Belfast e a comer o almorzo tradicional irlandés, o chamado Ulster Fry. Hola, Patricia! Hola, galegos no mundo! Son Patricia, teño 24 anos, xa levo 2 anos vivindo en Belfast e son de Xinzo. Traballo nunha tenda online de mobles como administrativa. Patricia, onde estamos? Pois estamos na desembocadura do río Lagan, o río principal de Belfast. Desde aquí vese toda a cidade. Sí, temos aí o Big Fish, o Albers Memorial Clock, e esa cúpula que está aí atrás de cristal é a cúpula do Victoria Square, e dende aí unhas vistas moi boas. Non é unha cidade moi grande, Belfast. Non, é como Vigo, máis ou menos, pero é o que me gusta máis dela. Patricia, aquí o mar está moi preto, non? Sí, o mar está cara lá. Se te fixas xa hai uns barquiños por aí, e por aí é onde está o ferry que vai cara a Escocia, de feito. Que está moi cerca a Escocia? Sí, como uns 10 ou 15 kilómetros. De feito, se te subes a unhas montañas que hai por aí, pois cando fai bo, vese a outra illa. Patricia, ali vemos moitas grúas. Que é aquilo que hai ali? Sí, ali están os estaleiros. Aí, de feito, aquí en Belfast é a cidade onde se construiu o Titanic. Ai, sí? Sí, sí. Bueno, isto que temos acá é o Big Fish, que é un dos emblemas da cidade de Belfast. Como podedes ver, está formado por azulexos, nos que hai cousas inscritas, sobre todo relacionados ca historia un pouco da cidade. Por acá podemos ver un mapa de Belfast de cando, bueno, supoño que fai bastantes anos, que era bastante pequeniña. Tamén podemos ver, por exemplo, acá vemos o Albers Clock, que de feito está aquí bastante preto do peixe. E acá arriba está o que é o porto de Belfast, que é, bueno, bastante importante na cidade. E onde imos agora, Patricia? Pois agora vamos tomar un desayuno típico irlandés que é o Ulster Fry. E vamos vir a este sitio que veño bastante a miúdo e gústame moito. There you are. Thank you very much. You're very welcome, thank you. Thanks. Que maravilla, Patricia? Ah, que sí, isto é un Ulster Fry, que é o típico desayuno irlandés. En que consiste este almorzo? Bueno, pois basicamente aquí temos un tomate que é a plancha, a veces tamén se poñen champiñóns ou un champiñón grande, depende do sitio. E aquí temos, en vez de un ovo frito, puxéronos un ovo escalfado, un poached egg, como eles lle chaman, o bacon, as salchichas, un pouco de white pudding, e logo temos aquí o pan, que é típico que fai o Ulster Fry máis especial, que ven sendo o pan de soda, e tamén teñen pan de pataca. E estálo acompañando? Cun té, como non, é que o té que o seu pouco de leite. Ne vou botar un poquinho. E isto xa vedes, o mellor almorzo que hai, pero casi que o prefiero de xantar, que é moi fuerte. Ti que o comes de xantar, máis? Sí, porque imagínate, levantas esta mañá e darte que comer isto, non todo o mundo pode facelo, Patricia, ti de que traballas? Bueno, pois traballo, digamos, como de administrativa nunha tenda online que vende mobles en toda Irlanda. E que tal son as condicións laborais aquí? Pois a verdade é que non teño moito que comparar con España, creo que son moito millores. De feito, é moi fácil atopar traballo e, sobre todo, sinto-este, en xeral, máis valorada no traballo do que creo que nos valoran alá. E o salario tamén está bastante mellor que alá. Cal é o salario base aquí? Aquí creo que son como 6,30 a hora ou algo así, pero a maioría da xente ven cobrando como xa un salario moi baixo, como 10.000 libras ao ano, pero despois xa unha vez que tes formación ou anos de experiencia, sobre 25.000, 30.000 ou incluso máis. Así que digamos que, non sei, o mellor salario medio de que serían 1.500 ou 2.000 en euros, non sei, por aí. Pois, habrá que meterlle o dente ao almorzo ou que? Ah, que sí, a ver se nos vai enfriar. Vamos a empezar co ovo. Hello, Gorgos. Welcome to the National Grand Cafe. Woo!
Patricia, que é isto que temos aquí? Este dai é o Albert Memorial Clock, que é un reloj que se ve que é moi parecido ao Big Ben que hai en Londres, pero este fíxose en honor do marido da raíña Victoria, o príncipe Alberto. Pero parece que está un pouco torto. Sí, un pouco torto sí que está. Crese que é porque por debaixo do reloj pasa un río subterráneo, que é un afluente do río que vemos aí, o río Lagan. Patricia, onde estamos? Pois estamos no Victoria Square, un dos centros comerciais máis grandes de Belfast. Acá xente encanta ir de compras. E de feito, a pesar de ser domingo, acá as tendas abren. Aquí abre todo o domingo? Abren todos os días da semana. O domingo, eso sí, abren a 1 e pechan a 6. Ainda que o verdadeiro día de compras non é domingo, é o xoves. O xoves? O xoves, sí, o xoves abren dende as 9 da mañá hasta as 9 da noite. O sea, 12 horas que podes ir comprar o que queiras. And when it's over and I'm freezing on the night bus home, I think of her and I sing the words to my favorite song. Oh yeah, she makes my heart beat the same way as at the start of Blue Monday. Always the last song. Bueno, pois agora vamos ir un pouquiño á miña casa, que están uns amigos esperando. Hoxe xa vedes que non está día para andar pola rúa, así que vide comigo. Como podes ver, a casa típica irlandesa, ca súa moqueta. Aí está, nada, vimos aquí ahora o salón, que están os meus amigos esperando. Vale. Hola. Hola. Que tal? Hola. Bueno, este é Antonio, que é de Lugo. Hola, Antonio. É o meu compañeiro de casa, ademais. Temos a Alex, que, bueno, ele é inglés, non é ni sequera de Belfast. Hi, Alex. Pedro, que é de Santiago. Hola. Marta, que é de Vila de Cruces. Megan, que é de Belfast. Hello. E o Álvaro, que tamén é de Lugo. Hola, que tal? Bueno, temos aquí unha festa galego-irlandesa-británica impresionante, ¿no? Sí, sí. Isto todos os días é así. Sí, todos os días. Sí, sempre así. Bueno, pois este de aquí é Pedro, que é o meu mozo, veo a Belfast fai uns meses para estar un pouco así comigo. E que tal por aquí, Pedro? Ben, moi ben. Con boa xente, un clima estupendo, como pudedes ver hoxe. Bueno, botando así un poquinho de menos a comida da casa, pero polo resto bastante contento, non? Que tal é a xente de aquí de Belfast? A xente de aquí é moi maja. Carayuda, son moi parecidos os galegos, gustalle esa festa, non sei. Pedro, a que te dedicas aquí? Bueno, pois eu agora mesmo estou traballando nunha cafetería que, bueno, que de feito entro a currar agora en 15 minutos e teño que piarme xa. Hai moito traballo aquí? Sí, bueno, hai bastante máis cala, hai máis oportunidades, ainda que sexa así de traballos, pois, bueno, máis simples ou non tan simples, sí que se nota que hai máis oportunidades cala. Vale, pois deixamos che traballar. Bueno, pois moitísimas gracias a todos, encantado por coñeceros. Venga, chao. Chao. Chao, rapaces. Chao. Patricia, como é que vos xuntastes aquí tantos galegos? Pois boa pregunta, non sei, algúns de nós conocémonos, por exemplo, como Marta en clases de inglés, outros por ser amigos de amigos, outros amigos, ou cando saímos ás veces de noite, ímos de festa, e nada, como galegos hai en todo o mundo, en Belfast non vamos ser menos. Pois moitísimas grazas por recibirnos e desexamos vos moita sorte en todo o que fagades. Pois moitas gracias. E agora, eso sí, un saúdo a miña familia, aos meus amigos, e as arreaus e a Xinzo. E as abuelas. Hasta logo. Chao. María é de Ourense e traballa de administrativa para o sistema de saúde británico. Leva máis de 3 anos en Irlanda do Norte e, como coñece ben o terreo, vai nos levar de excursión á Calzada dos Xigantes, unha das atraccións turísticas máis importantes da zona. Antes quedamos con ela en Derry. Hola, María. Hola, Matías, que tal? Son María, son de Ourense, teño 33 anos, levo 3 anos e medio vivindo en Irlanda do Norte e traballo de administrativo. María, e onde estamos? Bueno, pois estamos aquí en Derry, no centro da cidade. Derry é a segunda cidade máis grande de Irlanda do Norte. Inda que pequeniña, terá uns 105.000 habitantes, unha cousa así, máis ou menos como Santiago ou Ourense. Derry é unha cidade amurallada, se te fixas ben, desde aquí pódense ver ao final destas rúas, das 4 rúas que chegan á praza, pódense ver aínda as portas que dan entrada á cidade. María, desde aquí hai unhas vistas espectaculares, eh? Pois sí, vese toda a periferia de Derry, a verdad que está moi chulo.
And I remember it was the 30th of June because that was the day Colonel Baker died, God rest him. María, que está sucedendo aquí? Pois aquí están facendo unha representación do ano 1600, alrededor do 1690, cando houve un asedio aquí dentro da muralla, neste espacio preparado solo para 2000 personas, tiveron que estar encerradas por máis de 100 días, unhas 30.000 persoas, sin espacio para moverse, sin comida, sin nada. Entonces esta muller representa o que vendía a xente, que eran ratóns para comer. Vendían ratos para comer? Para comer, sí. Pois un rato, como había escasez de comida, pois podían vendelo por casi o que cobraba un home nunha semana de traballo. Era unha animalada o que facían. Mi madriña. Galegos do mundo, welcome to Derry! María, e por onde vamos agora? Pois agora mismo estamos saindo aquí da muralla de Derry e imos aquí cara a unha das plazas máis bonitas da cidade. Non é moi grande a muralla, que logo andamos. Sí, eso foi rapidiño, nada, 1 kilómetro que recórrese rápido. María, como é que ti viñeches dar a Irlanda do Norte? Bueno, curioso, había unhas becas Leonardo da Vinci que ofrecía a Diputación de Ourense para diplomados e licenciados universitarios. E soliciteina e deronma, así cheguei en xaneiro de 2011, xa uns 3 anos fai, uns 3 anos e medio. E por que che gustou tanto? Eu non sei, a xente moi agradable, e despois eu son de Ourense, que é unha cidade pequena, vivo en Belfast tampouco é demasiado grande, entonces parece que me afago moi ben alá, e a xente é moi amable, vayas onde vayas, sempre falan contigo, é como se te conoceran de toda a vida. Pois tamén, cando cheguei, namorei e despois quedei. Namoraches? Namorei dun blanquiño pelirroxo. Namorache dun irlandés? Sí, señor. Claro, pois agora xa non é momento para marchar. E se marchamos de volta, irimos os dous xuntos. María, esta ponte? Esta ponte chamase Peace Bridge ou Ponte da Paz. Construírse basicamente para intentar xuntar un pouco máis as dúas comunidades que hai nesta cidade, en toda Irlanda do Norte, que sería a comunidade protestante e a comunidade católica. E poderíamos decir que esta parte do río na que estamos agora sería mayoritariamente católica e aquela parte é predominantemente protestante. Entonces, pues sería como un símbolo de unión e intentar achegar estas dúas comunidades. Aquí houve moito conflicto en Derry, verdad? Sí, a verdade é que aquí houve moito conflicto durante moitos anos, que xa empezou alá polo 1600 e ainda rematou, nunca remata de verdade, pero agora estaríamos nuns anos de paz. Derry sería unha cidade que é mayoritariamente católica, se podría decir. Creo que hai sobre un 70% de católicos e un 20 algo de protestantes. María, en que consiste o conflicto? Bueno, o conflicto basicamente é que hai unha comunidade católica que sempre quiso pertencer a Irlanda, a República de Irlanda ao sur, e unha parte protestante pois que se identifica que a corona británica. É basicamente o que hai. E claro, para nós pode parecer, bueno, por que non se olvidan de todo, pero está na historia deste país. Morreu moita xente por culpa de todos os problemas, entonces é algo, unha situación que levará ainda moitos anos. Os conflictos acabaron, pero levará ainda moitos anos para que a xente se recupere de eso. María, onde estamos? Pois mira, ahora estamos en Bogside, que é unha zona de Derry. Esta zona é unha zona católica moi importante nesta cidade por o tema dos conflictos, pero aquí o que mellor sabe do tema é Donald. Hi, Donald. Donald es mi pareja, é o meu mozo, é de Dublín. El fixo unha tesi no tema relacionado cos morais aquí en Derry. Eu creo que seguro que nos pode axudar un poquinho máis a entender o que pasou aquí. This sign represents a time in the history of the city where troubles erupted. O que di de Free Derry significa basicamente que
a xente que vivía aquí pues, estaba libre do goberno do británico, non influenciado polo goberno do británico, e gobernaban a cidade entre eles. Yeah, the most important event that happened here was Bloody Sunday. Unha protesta pacífica na que o exército británico disparou e matou a 14 cidadáns inocentes. Que estaban armados, desarmados? Ou estaban completamente desarmados, sí. Father Edward Daly, Charlie Glenn, Liam Bradley, and these other people here, all were very, very brave, very courageous, and Kerry and Jackie Duddy. María, uns murais espectaculares, Sí, a verdade é que os murais son impresionantes e contan moi ben a historia da cidade. Non sei se nesta última parte na que estivemos era unha parte máis protestante, sinta, estamos agora por ela, vense bandeiras británicas nas rúas, as aceras ten as cores da bandeira británica, e unha das maiores diferencias cando entras nunha zona maiormente protestante, vese claramente. Pero agora son xa tempos de paz, non? Sí, agora xa hai tempo, xa estamos en paz aquí nesta zona, en toda a Irlanda do Norte, dende que se asinou o tratado o Venres Santo en 1998, sí. Pois agora imos ir ao Giant's Causeway, que é a calzada dos xigantes, que son unhas formacións volcánicas rocosas que ten, unhas formas espectaculares, segurísimo que vos vai encantar. María, xa temos aquí o tempo irlandés que sempre vai cambiando, non? Sí, a verdade é que non nos podemos queixar porque tuvemos un moi bo día. E, ainda que está chovendo agora un pouquiño, xa case estamos chegando ao final da xornada. Da xornada, exacto. Mira, como vos coñecestedes vos? Pois, como che comentei antes, eu cando vin aquí vin cunha beca, fixen as miñas prácticas na empresa na que traballaba el, e foi así un pouco como empezamos a ter contacto, despois decidín voltar, necesitaba alugar unha habitación, el tiña unha habitación libre. E do roce xurdiu o amor. E o roce fai o cariño, e aí que estamos, os 3 anos e casi medio despois. Está xa moi asentada aquí, non? Pois sí, a verdade é que sí, estamos moi contentos. A él algunha vez me comentou de ir a vivir a España, porque creo que lle fai gracia as tapiñas, o viño e tal. Sabes falar algo de galego? Sí. Que sabes dicir? Graciñas. Graciñas. Pois graciñas a vos por esta maravillosa excursión e desexámosvos o mellor. Graciñas a vos por vir. Quería enviar un saudiño a miña familia e aos todos meus amigos que seguro que me están vendo. E nada, volvede pronto. Hasta logo, galegos. Lindsborough é a terceira cidade máis grande de Irlanda do Norte e funciona como un gran barrio residencial para a xente que traballa en Belfast. Aquí vive José Enrique, ou J.E., como coñecen os seus amigos. Quedamos con el nun adestramento dunha das súas paixóns, o judo. Hola, J.E. Hola, rapaces, que tal? Como estades? Os meus amigos chámame J.E., teño 38 anos, levo vivindo aquí en Lindsborough, norte de Irlanda, dende hai 8 meses, e traballo de enxeño informático nunha empresa de I+D+I en temas de electrónica. J.E., pero que estamos vendo aquí? Que é isto? Pois estás vendo unha pequena clase de judo. A verdade é que é unha das miñas pasións. Levo entrenando facendo judo dende hai 23 anos, pouco máis. Que tal son os alumnos de aquí, os alumnos norirlandeses? Perfectos. Gústalles moito o judo e entrenan bastante.
Un combate de judo dura aproximadamente 5 minutos de tiempo máximo, aunque es complicado que lleguen a estar 5 minutos combatiendo, cánsase antes. Nice weekend, guys. Que sucedeu agora? Pues ahora la clase ya acabó y toca irse a casa a cambiarse y deixar o kimono e ir a rúa, que fai un bo fin de semana. Vale, pues vamos contigo. Perfecto. Entón, onde estamos, José? Pues ahora mesmo estamos no centro de Lisburn. A cidade de Lisburn recibe o seu nome do cultivo do liño que había aquí antaño. Aquí onde ti vives, non? Eu vivo aquí, sí. Dende que cheguei a este país, vivo aquí nesta cidade a preto 10 minutiños. Chegamos en un chisco. Vemos que vives nun barrio típicamente británico, non? Pues sí, a verdade é que é un barrio moi british, como todas as casas son adosadas ou semi-adosadas. E xa veredes por dentro que é totalmente británica. Pues lo más común por esta zona es que teñan dúas plantas. Este sería a planta baixa, co salón ou o recibidor, e por ese pasillo vaise a cociña, e na planta de arriba teríamos os dormitorios e o cuarto de baño. José, aquí temos moqueta. Aquí sí, aquí todas as casas teñen moquetas e todo no piso de arriba, porque é moi cálida. Se te fixes, toda a casa é de madeira, tanto as paredes como o chan, todo de madeira, salvo a parte exterior que é de hormigón. Xa se escoita renxer as táboas aquí, non? Sí. Bueno, aquí estamos xa no primeiro piso. Aquí temos un pequeno estudo que é onde, pois, paso o tempo, falo coa familia e os amigos por internet. É un pouco o sitio de lecer. E este é o dormitorio principal, que é o que ocupo eu. Tes unha boa casiña para ti solo, eh? Non hai queixa. Para un hombre solteiro é perfecta. José, tes un patio moi chuliño, eh? A verdade é que sí, non hai queixa. Date conta que aquí no norte de Irlanda faise moita vida familiar e unha das partes importantes é o patio. Fixaches algún churrasco aquí? De momento non. Estou vendo se merco algún caparrellada. Todo depende do tempo. E vemos que tes aquí os caldeiros do lixo, aquí dentro do propio patio. Sí, aquí unha vez por semana vai por zoas, ti sacas un contedor, o do lixo veñen e o recollen. Está estipulado unha semana recollen o azul e a semana seguinte recollen os outros dous. Se marchara o fin de semana o deixaría o venres sen problema ningún. José, e canto costa unha casa como esta? Pois mira, unha casa como esta sabe a min unas 500 libras o mes. Anda sobre 620 euros. Bueno, está ben, é un bo prezo, non? É un prezo que está caralludo, como quen di. E cara onde imos, José? Pois ahora imos cara ao centro de Lisburn, o que sería a zoa de tendas, onde se desenrola toda a vida interesante desta cidade. José, como se chama esta rúa, entón? Esta rúa é Market Street. Un día como hoxe, sábado pola mañá, encontras a xente facendo a súa compra da semana. Vese que che gusta isto, eh? Aquí se vive moi ben, a verdade. É un nivel de vida moi cómodo, moi confortable, o sitio é tranquilo. Góstame moito estar aquí. Por que viñaches para aquí, para Irlanda do Norte? Pois precisaba dun cambio, precisaba de evolucionar. Encontrábame, como se din, bloqueado allá en Coruña. Quería probar, vendo estes programas os programas de galegos do mundo e demais, pois, por que non ir por fora? Empecé a mirar, a ver se alguén lle interesaba un galego como a min, e a empresa esta que me trouxo, pois, me contratou. Do you remember when we used to sing sha-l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 a, just like that. Sha-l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 a,
Esta iglesia, José? Esta es la Catedral de Lisburn. Es una de las iglesias más antiguas que hay en esta ciudad. Vemos que las lápidas están no chan. Sí, aquí la costumbre es enterrar a los difuntos en tierra. No vas a ver nichos verticales ni construcciones semejantes. Aquí enterras en la tierra. E vemos que hay xente ali tomando algo. Como... Sí, aquí as comunidades, tanto as presbiterianas, as protestantes, baptistas, como as católicas, están moi integradas ca sociedade. Entón, cada fin de semana organizan certo tipo de evento. Neste caso, o que tes aquí é un coffee room, que llaman. É un espazo onde é un tipo de cafetería, onde podes ir a un precio máis ou menos asequible, tomarte tu café, a tu bebida e demais. Jote, é isto que é? Pois isto é o Castle Park, os restos do antigo castelo do fundador da cidade. E agora aquí o que podedes ver é unha mostra de arte dos artistas locais. Galagos Samundu, welcome to Northern Ireland. E que río é este? Este é o río Lagam, que empeza nun lago aí atrás, a uns kilómetros, recorre toda a beira, pasa por Lisburn e desemboca en Belfast, aí xa no mar. E vemos que aquí tamén hai moras, como en Galicia. Pois claro, e aparte, mira, están che bastante xugosiñas, ves? Que sabedoras. Están boas. Deliciosas, sí. Isto é tamén moi típico de Inglaterra, non? É tipiquísimo. Sabiches, xa hai nos muffins e nos pasteles que fan, tes amorodos e tes grosellas, tes de todo. Gústalles moito aquí, a pastelería. Que maravilla que nos están poniendo aquí, José? Pues sí, la verdad es que sí. Thank you very much. Thank you. Esta é unha sidra que se fai aquí en Lisburn. É propia daqui, é propia da cidade, sí, precisamente, sí. Isto é unha variante dos fish and chips típicos británicos, pero feito cunha cerveza de aquí tamén, da Hilden. O sea, que temos comida típica de aquí de Lisburn. Ademais, as sidras son algo moi tradicional aquí nas Illas Británicas, non? Más bien típicas de lo que es Irlanda. Como puedes ver, se sirven con hielo, a diferencia de las sidras que tenemos allí, y si te fijas, son ligeramente espumosas. E teñen moito alcohol? Non moito, verdade. Ten boa pinta, Está moi ben. Bueno, a calquera lle diríamos que estamos no norte de Irlanda. Pois sabes, nunha terraza, disfrutando dunha cerveza fresquiña, con unha boa comida, a carón do río, non chove, non fai frío, estáse moi ben, a verdade. José, véndote aquí tamén, entendemos que vas quedar por aquí moito tempo, non? Ai, non che sei, eso depende de onde me leve a vida. Pode estar aquí mañá ou non, pero nun principio estuve aquí. Pois moitísimas grazas por amosarnos Lisburn e desexámosche que che vai moi ben por aquí. Moitas grazas a vosotros por vires. É unha aperta a toda a miña familia, a xente do meu gimnasio, Roque, Piñeiro e compañía, e aos meus amigos que quedan aló. Saúdo. Adeu, rapaces. Galegas do mundo, welcome to Belfast. Era un típico de... Joder. Toma falsa. Chea de vida e aberta ao mar. Galegos de mundo. Pero aquí hai outros puntos de interés. Impossible. La católica, oh my God. Toma falsa aquí. Sí, porque tú tampoco te pispaches, neno.